Sí, pero bueno, apostamos sobre seguro tamén, porque as barreiras é tan rico en estruturas e en materiais que vayas a donde vayas, sempre vas a topar cousas, construcións, materiais. Neste caso tamén foi bastante afortunado porque a ampliación cara ao norte revelou unha estrutura arquitectónica de tipo doméstico moi interesante, peculiar, dotada dun porche tamén feito en madeira. Dicimos feito en madeira porque se conservan os calzos, os buratos dos postes que sostiñan toda esa estrutura. Queda a punto de caramelo para ampliar na seguinte campaña. Ao estar situado no centro do val, o que é seguro é que gran parte da xente que hoxe habita en Vimianzo descende directamente dos habitantes das barreiras. Eu sempre poño un exemplo da arqueoloxía británica, que foi innovadora en moitos aspectos. Fai anos fixeron un proxecto que consistiu en comparar o ADN deses cadáveres que aparecen momificados nos pantanos do sur de Inglaterra, do sureste de Inglaterra, co ADN da maioría da xente, dun mostreo dos habitantes da contorna. Deu como resultado que o 99% dos habitantes da contorna descendían directamente desa persona da Idade do Ferro. Pois aquí pasa exactamente o mismo, non? Alguén que descende da muller, a mí sempre gusta referirme á persona que tiña o fouciño coa muller, porque é un ámbito, é un instrumento moi vencellado ao mundo do feminino, da agricultura feminina, non? Así como o home sempre foi a gandeiría, a muller aínda é moi anecdótico, e a min gusta moito ver sempre a velliña esa do mandilón de cuadros co fouciño na cuneta da carretera, que non sabes moi ben o que fai, pero está ali sempre enredando, non? Pois é posible que alguén descenda desta muller e que teña hoxe en día un fouciño parecido a este, porque é moi parecido, o fouciño é un elemento que funciona tan ben que apenas cambiou en 2200 anos, non? E que este utilizando para cousas moi semellantes. Pura emoción. É como meter un gol na final dun mundial no último minuto, non? Pura emoción. A verdade é que apareceu, ao principio nunca sabes moi ben o que é. Aquí teñen aparecido obxetos de ferro de distinto tipo, o coitelo moi ben conservado, pero restos de labranza tamén, pero relativamente deteriorados. Ademais, moitas veces é mellor non vender a pel do oso antes de cazalo, porque dice, este é un objeto, é grande, tal, e ao final é o que ves, non? Ao aparecer, hubo que parar, empezouse a escavar con moitísimo cuidado, tipo quirúrgico, non? É dicir, con espátula, con bisturí, con pincelito, e según se iba descubrindo, a emoción crecía, porque aí nos demos conta de que era un obxeto de gran tamaño, un obxeto ben conservado, e que, como dicías ti, eureka, era unha fouce. Isto, ademais, é moi... tamén ten unhas sensacións moi positivas, porque a miña teoría, sabe todo o mundo, foi que a función deste castro, e este castro construíuse aquí, neste emplazamento tan singular, e prosperou aquí, neste emplazamento tan singular, porque a súa funcionalidade era eminentemente agraria, non? É dicir, este foi un gran centro de explotación agraria, e a labranza era a base da subsistencia da economía desta xente, non? Únenos directamente coas persoas que viviron aquí, ese simple obxecto. Nos podía facilitar o que eu máis espero, que é atopar o hórreo. Unha comunidade deste estilo, con este xacemento arqueolóxico, con estes terrenos de cultivo alrededor, tiña que ter un gran graneiro central ou varios graneiros centrales, non? Entonces, a miña ilusión, o que eu máis espero, é atopar ese graneiro. Para min sería un reto increíble, non? Para min, vamos, é un soño, non? É dicir, é o que máis espero, atopar os hórreos, o gran hórreo se solo tiñan un, non? Donde almacenaban ese o ventre do poboado, sabes? Donde almacenaban o que lles iba a permitir subsistir durante todo o inverno. Para min estar aquí é unha sensación indescriptible, non? Levo unido este castro moitos anos, forma parte da miña vida, da miña trayectoria personal e profesional, síntome unido a él dunha maneira xa casi, e non quero ser hortera, pero xa casi espiritual, non? É dicir, comunícome con él prácticamente todos os días, non? E eu sempre pecho tamén agradecéndolle ao Concello de Vimianzo, evidentemente, o esforzo que fai, un Concello do Rural que siga apostando pola arqueoloxía. Para min é un orgullo traballar aquí, é un honor poder colaborar co Concello nun tal. Eu desde como altofalante da arqueoloxía profesional
Agradezo ao Concello de Vimianzo que siga apostando por nós e polo seu cacho, porque este é patrimonio do Concello, de todo o Vimianzo, que siga apostando por nós como elemento de dinamización turística, cultural e equipamento educativo. Pasaron por aquí moitos escolares esta campaña, seguirán pasando a semana que ven, e a verdade, isto é o que dá sentido ao noso traballo. Bueno, pois aquí seguiremos dando a lata, de verdad. Volveremos e a seguir revelando o pasado deste pobo tan fantástico. Este é un lugar magnífico, máxico, e será un placer volver a estar aquí convosco.